Se dende a Fundación Galega contra o Narcotráfico tivesen que definir con unha soa palabra redada que onte se levou a cabo en diferentes puntos de Osalnés e que rematou coa detención de Manolo e Melchor Charlín, entre outros vellos coñecidos do narcotráfico na zona, a palabra sería satisfacción. En primeiro lugar, con satisfacción, non? Porque se detivo a importantes narcotraficantes, algúns históricos e outros non tanto, algúns de primeira liña, outros de terceiro ou cuarto escalafón, pero moitos satisfeitos, porque a operación é da máxima importancia. É da máxima importancia e que dúbida cabe que hoxe dende onte Galicia é un sitio máis seguro. Para Alonso non existe posibilidade de revivir todo o acontecido en Arousa hai 30 anos, aínda así sinala a necesidade de recortar privilexios e continuar castigando a todo aquel que se dedique ao narcotráfico. Hai que dicir varias cousas. O primeiro, que por moito que intenten, os tempos son distintos, afortunadamente. Ese intento de revivir o pasado nunca vai funcionar, non? Calquera actuación de narcotráfico está condenada ao fracaso. Pode ser que o mellor, pensando que agora o foco está máis focalizado no sur de España, que pode ser que pensaran que habería certa relaxación aquí en vixiancia, pero, bueno, parece ser que non é así, non? Dende a Fundación abogan pola incautación total dos bens destes delincuentes e o recorte dos seus beneficios penitenciarios como medida para evitar que volvan a delinquir. Que non podemos tolerar, porque non podemos tolerar que estes persoaxes se aproveiten de facilidades ou beneficios penitenciarios para voltar a traficar. O Sito Miñanco foi detido, como vostede ben dicía, en terceiro grado aínda. Outra parte, especialmente importante tamén, é o tema das incautacións dos patrimonios, non? É a principal motivación para delinquir, é a principal motivación para traficar, a obtención de colosais fortunas. Bueno, pois sexamos moito máis áxiles, moito máis contundentes no requisamento desas propiedades, para evitar, para desmotivar a actividade, non? Para que saiban que non lle vai sair rendible en ningún momento e que... O xerente da Fundación Galega contra o Narcotráfico sinalou que os narcos non teñen interese de dedicarse a outra cousa e mostran un escaso arrepentimento.